Non é mellor se son 5? Dá a carta máis alta, non? Vale. Eu paso. Abro con $10. Vexamos a apertura. De onde eu son, adoítase cortar. Abro con 10. Subo a 50. Que sexan 100. Dúas. Unha. 2. Servido. Van 100. 100 e outros 100 máis.
Ah! Eu digo que fixeches trampas. Iso dis. Iso digo. Convídote a beber, rapaz. Dis que unha bala de fusil no estómago queima menos bañada en whisky. Ah. O señor tomao despois, así non o notarás. Arreando. Decatacheste. Se queres, repito yo. Abonda. Biches? Coidas que isto vai quedar así? Pois sí, coido que sí. ¡Es un fillo de puta! Iso é certo. Como adiviñaría? Canto gañamos? Dirás canto gañei. Ti perdiches, non? De acordo, gardamos ti.